Empeza por A. Pequeno insecto que vive en sames e produce mel e cera. Comeza por B. Persoa que está especializada na extinción de incendios. Comeza por C. Parte externa endurecida do pan. Comeza por D. Facer menor a extensión, a intensidade ou o número de algunha cousa. Comeza por E. Obxecto que serve para reflectir as imaxes. Comeza por F. Froito comestible dalgunhas árbores e plantas. Comeza por G. Conduto que une a boca co esófago no que se atopan as cordas vogais. Comeza por H. Terreo de pouca extensión no que se cultivan hortalizas, legumes e verduras. Comeza por I. Facultade humana de entender e coñecer. Comeza por K. Loita xaponesa sen armas, na que se intenta vencer ao adversario mediante golpes coas mans. Comeza por L. Sinónimo de palpitar o corazón. Comeza por M. Relativo ás persoas que traballan no mar. Comeza por N. Lugar onde crían e habitan as aves. Comeza por M. Mamífero rumiante que vive na sabana africana. Comeza pola exclamación que se utiliza para saudar. Comeza por P. Cama portátil para transportar enfermos. Comeza por Q. Máquina móvil preparada para retirar a neve das estradas. Comeza por R. Esmigallar partindo en anacos moi pequenos. Comeza por S. Líquido que percorre o sistema circulatorio e rega os tecidos do organismo. Comeza por T. Instrumento cortante de dúas pezas afiadas por un lado e unidas por un eixe. Comeza por U. Percibir o olor de algo, cheirar, olfatear. Animal invertebrado alongado, de corpo brando, sen esqueleto nin patas. Comeza por X. Medicamento líquido que se toma para curar unha doenza. Comeza por Z. Calzado aberto polo calcañar co piso groso de madeira ou outro material.